Aparente normalidade na Pobra durante a celebración das festas do Carmen dos Pincheiros, nas que hai agora un ano desaparecía Diana Quer na madrugada do luns. Aquí neste punto do Paseo do Areal foi onde se veu por última vez a Diana Quer. A piques de cumprirse un ano da súa desaparición, pouco se sabe do que lle puido ter acontecido á moza, xa que os investigadores manteñen todas as hipóteses abertas. Se ben é certo que se incrementou a presencia policial cun equipo encargado de inspeccionar o mesmo escenario da desaparición, veciños e visitantes apenas o notaron. Sí, es un poquiño máis de, Sí, de policía, policía, sí, Civil, un poquiño máis, sí, un poquiño máis de control, sí. Sí. Quizás sí, sí. A pesar da repercusión mediática do caso, os veraneantes seguen vendo a Pobra como un pobo tranquilo e seguro. Todos coinciden en que se tratou dun caso illado que podería ter acontecido en calquera outro lugar. Puede pasar en cualquier sitio. Igual lo que ha pasado en Barcelona, yo que soy de Madrid, digo, es que podía haber pasado en Madrid perfectamente. Pero bueno, no se puede vivir con miedo. Y es muy bonito el pueblo. No, podía haber pasado en cualquier sitio, no tiene nada que ver. No. Foi aquí como pudo haber sido noutro lado, non se nota nada, que va, nós levamos 10 anos vindo aquí e nunca hubo ningún problema. Non houbo diferencia o ano pasado a este. Nada. E iso a pesar do sensacionalista retrato feito da vila por algúns medios de comunicación. Algunhas canles de televisión chegaron a presentar a Pobra como un pobo perigoso con altos índices de criminalidade. Yo creo que perjudicó bastante, o por lo menos un poco, las campañas mediáticas de que si esto era un núcleo de contrabandistas, de que si esto drogas, de que si la gente desaparecía, cuando aquí, hombre, un suceso como pasó lo de la pobre chica, puede ocurrir en cualquier ciudad de Europa, en cualquier ciudad del mundo. Cualquiera que viaje por ahí o cualquiera que lea la prensa todos los días, se da cuenta que esos percances pueden ocurrir, ¿no? Y yo creo que no se merecía este pueblo la campaña mediática que hicieron, desafortunadamente, y yo creo que sin información suficiente y muy a la ligera. A pesar de ter recuperado a normalidade, os veciños non se esquecen de Diana e lamentan o destino da moza da que polo momento non se sabe nada. Pois non sabemos nada da chavaliña esa, sentímolo moito, pero non sabemos nada dela. Aínda mirei outro día, ou miraba na televisión, que andan buscando a seguida, pero non sabemos nada de que é da chavaliña esa. Eu non sei que fixeron con ela, esa levárona, e fixeron con ela o que quixeron seguramente, e mataron, sabe Dios onde a meteron. O aspecto da casa familiar en Cabío, pechada a cal e canto, contrasta co do ano pasado por estas datas, con numerosos medios de comunicación apostados na porta para facerse eco do caso.